Seguindo coa información da Primeira Federación, falamos agora do Pontevedra, que se enfrontará, recibirá o domingo a 7 da tarde o Córdoba, un dos equipos da parte alta da táboa clasificatoria, o sexto desta Primeira Federación, un Pontevedra que chega despois de coñecer onte a sanción de 3 partidos a Pablo Cacharrón, despois da dura derrota encaixada en Madrid fronte ao Rayo Majadahonda pasada fin de semana, cando caía o equipo granate con gol de David Rodríguez no minuto 87 do partido, nun encontro no que o conxunto de Juan Señor mereceu máis. Agora non valde nada mirar cara atrás, hai que mirar cara as 9 xornadas que veñen por diante. Esta semana o Córdoba posteriormente visita ao campo do líder, o Alcorcón, e a partir de aí un calendario en principio sobre o papel con rivais directos para un Pontevedra que busca eludir os postos de descenso á segunda federación. Imos falar cun dos pesos pesados do vestuario con Víctor Vázquez. Churre, hola Churre, que tal? Boa noite. Hola, boa noite. Que tal? Como foi a semana despois dese pau que recibistes contra o Majadahonda nun partido no que o equipo mereceu máis? Bueno, pois, como ben dis, pois creo que o equipo, pois, creo que deu a talla, competiu de ti a ti contra un bo rival, creo que fomos superiores en moitos tramos do partido, pero ao final nese minuto 87, 88, pois hai unha falta dubidosa no medio campo que non apitan, nese contraataque pois acaban penalizándonos. O traballo do equipo pois creo que foi o correcto, foi bo, faltounos pois esas oportunidades pois que tivemos algunhas pois bastante claras pois materializalas e así acabar o partido. Pois ao final pois veste con esa cara amarga, con esa derrota que ao final pois íbamos co objetivo de conseguir os 3 puntos que nos metesen na pelexa pois aí empatados a puntos con moitos equipos xa casi. Non puido ser. Ahora iso quedou atrás, dende o luns pois pensar xa no Córdoba, pensar que xogamos en Pasarón, que cada vez queda menos, o margen de fallo pois é menor, iso sabémoslo moi ben, vamos a preparar este partido do domingo pois para conseguir os 3 puntos, que de Pasarón pois que non escape ningún punto máis. Toca mirar cara adiante, toca mirar con optimismo o que ven por diante. Churri, creo que o equipo está nun bo momento de forma, malia caer contra o Rayo Majadahonda, recibides a un Córdoba que deportivamente non está no seu mellor momento, estivo moi ben a principio de temporada, pero está pasando por un momento máis frouxo, é un Córdoba que non puido xogar ese partido fronte ao Racing por todo o que aconteceu con Gudel. Como crees que vai chegar o equipo andaluz? Se crees incluso que lles poda afectar todo o que pasou, como o ves? Bueno, a verdade é que nos estábamos tamén vendo o partido no autobús, cando caeu como caeu pois o xogador do Córdoba, pois a verdade é que todo o mundo nos asusta, máis estando ali dentro do campo, pois quedaría un pouco en shock, pero a verdade é que gracias a Dios pois as noticias que chegan dali pois que xa está ben, que bueno, agora terá que pasar un tempo para que volva a xogar como é debido, pero bueno, iso imagino que despois de unha semana pois xa estarán pensando no partido aquí de Pasarón. Eles tamén están nunha situación pelexando por outras cousas completamente diferentes ás nosas, o partido pois tamén é moi importante para eles, pero a verdade é que na situación na que estamos nós xa non vale pensar se xogamos contra o Córdoba, contra o Alcorcón, contra o Rayo Majadahonda ou contra quen sea. Solo vale ganar, como che dixen antes, pois moito máis na casa. Na casa pois temos que ser fortes, temos que ser que non se escape ningún punto, e a partir de aí pois intentar conseguir ese objetivo. Do Córdoba, que é o que máis preocupa? Bueno, o Córdoba, pois todo o mundo sabe a plantilla que ten 20 xogadores que calquera dos 20 pois pode xogar titular e facelo moi ben, individualmente pois son xogadores pois xa contrastados na categoría, que teñen partidos en categorías superiores, son pois unha plantilla pois moi boa e con moita experiencia.
pero como che dixen antes, preocuparnos xa dos rivais creo que é o de menos, darnos igual ahora mismo o rival que nos toque. Nós temos que centrarnos no noso, creo que está o equipo facendo un traballo bo, levamos unhas semanas pois viñamos de 2 victorias, esta derrota pois creo que foi depois dun partido tamén bastante bo por parte de todos os xogadores. Temos que seguir nesa liña, centrarnos en nós e intentar pois que daqui pois non marche máis puntos, fixarse no rival pois xa queda outro tema. Falabas antes da importancia de Pasarón dos partidos na casa, se non me equivoco, Churre, quedan vos 5, serían 15 puntos, non sei se botas contas, si gañando incluso eses 5 o Pontevedra poderíase salvar. Eu creo que hai que puntuar algún partido máis, facer contas, quedando 9 partidos, pois na situación na que estamos a 5 puntos da salvación, creo que non ten moito sentido. Creo que só hai que centrarse no partido do domingo, cando acabe o partido do domingo, pois centrarse no partido de Madrid, así continuamente. Nos non nos fixamos no que xogamos dentro de 4 semanas, fixámonos en que este domingo temos unha final, un partido que temos que ganar, que xogamos diante da nosa xente, tanto polos xogadores como por eles, por esa afición que sempre están animándonos, pois intentar darlle unha alegría. Fixándome no calendario, tedes agora Alcorcón, despois de Córdoba Alcorcón, e vos tedes unha serie de partidos fáciles ou asequibles nesta categoría. Xa estamos vendo que a igualdade a máxima non se poden catalogar dese xeito os partidos, pero sí contra rivais directos, partidos que se sodes capaces de sacar adiante, pois parece que a distancia son moita, ou é moita eses 5 puntos, pero eu creo que o Pontevedra, se é capaz de sacar adiante eses partidos que ten contra rivais directos, pode loitar ata o final por se salvar. Para loitar ata o final por esa salvación, todo pasa pois polo domingo gañar este primeiro partido que temos aquí. Como che dixen antes, mirar, sí que é verdade que depois xogamos contra equipos que están na zona baixa pelexando polo descenso tamén, pero bueno, aquí nesta categoría rival sinxelo creo que non hai ningún, xa se demostrou ao cabo de todo o ano que non hai partidos con grandes goleadas, son todo partidos que se deciden por pequenos detalles, a verdade é que o que che dixen antes, non nos podemos fixar do que vai pasar dentro de 5 semanas, se esas semanas antes non puntuamos e non gañamos os partidos que temos que gañar para chegar vivos a esas datas. Logo, pois, solo pensar no partido do domingo e a partir de aí, pois, xa vendrán outras cousas. Coa chegada de señor, eu creo que si se ve unha melloría no equipo, que está marcando unha liña positiva, esas 2 vitorias consecutivas, o partido fronte ao Majadahonda, que foi un bo partido, non se logrou sumar nada, pero bueno, por circunstancias. Non sei se hai máis optimismo co momento no que está agora o equipo, ainda quedando menos xornadas. Bueno, o equipo, pois, a verdade é que o equipo pois confía tanto no corpo técnico máis como no compañeiro que temos ao lado, pois todo o mundo confiamos nuns noutros. Os últimos resultados deste último mes, pois empezamos a etapa do novo adestrador con unha derrota en Fuenlabrada, no partido que quedamos con menos na primeira parte, ainda así poñémonos e nos últimos minutos, pois outra vez pois penalízanos e vivimos con a derrota de Fuenlabrada. Despois pois facemos 2 partidos de 6 puntos aquí na casa, esta última derrota que non a merecemos, pero ao final o fútbol é así, ese 3 temos 0 puntos dali, pois tamén hai que mirarse o ombligo e saber que algo fixemos mal. E logo, pois, creo que a plantilla pois está mentalizada, está capacitada tamén para salir da situación na que nos atopamos, e creo que o máis importante pois que ahora mismo pois todo o mundo confía no que temos ao lado, confiamos no corpo técnico, confiamos no xogador que está sentado no noso carón, e a partir de aí pois seguro que será máis sinxelo pois salir de todo isto. Que cambiou no equipo para esa melloría deste último mes?
Bueno, son dinámicas, creo que son máis ben dinámicas do fútbol que cambiaran moitas cousas. Estamos seguindo a mesma liña que viñamos seguindo estes últimos meses, pero bueno, o fútbol pois ten isto, ten que hai partidos pois nos que te encontras máis cómodo, que co balón pois veste con máis confianza, sale ben a primeira xogada do partido, sale ben a segunda, ponste por diante, ao final iso para o futbolista pois sempre lle dá pois ese extra de confianza, ese extra de non sei como catalogalo, pero tempo atrás pois sempre pois a primeira que tiñamos pois caíanos en contra, cousas deste estilo. Creo que a verdade é que este último mes, como che dixen antes, o equipo pois está competindo moi ben, está sendo se non superior, está ao mesmo nivel que o resto que o rival, e a partir de aí pois con máis un pouco máis de actitude, de carácter dentro do terreno de xogo, estamos demostrando que ao final pois somos igual de bons que o resto da categoría. Que tal a adaptación do vestiario a Juan Señor, os seus métodos, a súa maneira de traballar? Juan Señor coñecíamolo todos polo seu papel, sobre todo no famoso partido contra Malta, como xogador, como adestrador tiñámoslo menos coñecido. Que tal esas primeiras semanas? Ben, a verdade é que pois é un home que lle gusta pois falar moito co xogador, é un adestrador que che dá confianza, que cree no xogador, que sempre che vai dar unha palabra de ánimo e de que creas en ti mesmo e no que tes ao lado, e a raíz de aí pois fomos pois meténdonos iso un poquinho máis dentro e quitando pois o fútbol que tiñamos, que os primeiros meses pois a verdade é que estaba nos costando pois un pouco. Churre, pois que haxa moita sorte no partido fronte ao Córdoba, a ver se hai un gran ambiente en Pasarón, porque ides necesitar da afección tamén, non? É dicir, apuntabas tú fundamentais os partidos da casa, é fundamental que a afección tamén crea, non? Que aínda con eses 5 puntos que a afección crea que se pode sacar a situación adiante. Sí, está claro que Pasarón a afición que temos aquí pois é importantísimo para nós, para os rivais tamén é moi incómoda, é un campo pois que se hai algo de xente pois apreta moito, e ao final pois cando xogas de visitante, ao final pois é máis complicado, de cara aos xogadores pois danos ese aliento, esa enerxía que en certos momentos do partido, conforme vai pasando os minutos pois podes acentuar un pouco máis, sempre falta algo de enerxía, pois ese extra pois sempre cho dan eles, e logo pois desde aquí pois nada, decirlle que intenten acudir, intenten apoiar o equipo, que o equipo que estou seguro que vai dar a talla e vai intentar por todos os medios sacar estes 3 puntos para seguir aí na pelexa. Unha aperta forte, Churre, moita sorte para este partido e para o que resta de temporada. Boa noite.